A Pobra será este domingo foco de atracción do campo a través coa disputa do Campeonato Galego da Especialidade para categorías dende sub-10 a máster, tanto masculinas como femininas. A competición organizada pola Federación Galega de Atletismo en colaboración ca Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza e co patrocinio do Concello reunirá a máis de 1000 atletas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia. Xuntará no noso Concello a sobre 1100 deportistas e, bueno, pensamos que vai a ser unha gran xornada de deporte, non? Bueno, todas estas probas son organizadas pola Federación Galega de Atletismo, entón, bueno, esperamos que sea unha xornada ben satisfactoria e porque é moi completa, hasta 5 probas, como dixen antes, tanto de máster como de categorías dos máis novos, desde sub-10 ata sub-18. A cita desenvolverase en horario de mañá e de tarde, nun circuito deseñado especialmente para a ocasión, entre as praias de Lombilla e Cabío. O encanto ao memorial Alejandro Lorenzo é algo que tiña eu metido na cabeza desde o ano 93, que foi a última proba que se fixo que foi a da categorías menores. E logo, a categoría de veteranos, creo que é o 6º ano que levámoslo facendo en ese circuito. Un circuito que ten unhas cualidades moi boas, a que incluso con diluvio está completamente seco, ten unha capacidade de absorción moi boa. Dende a propia Federación Galega quero felicitar, como non, ao Concello, a Agrupación Deportiva Barbanza, polo excelente traballo que se fai aquí sempre e esperar que sexa unha gran xornada do deporte galego, unha gran xornada do atletismo, nun escenario no que en estado puro, que é a carreira no campo a través unha das máis históricas que ten este deporte milenario. Dende o Concello quixeron agradecer tamén ao propietario da finca, Lorenzo Rodríguez, pola que discorrerán boa parte das probas a súa disposición a cedela, así como tamén aos membros de Protección Civil, que colaborarán no bo desenvolvemento do campeonato.